Camiño é hoxe un dos nosos principais activos culturales, turísticos, económicos e patrimoniais. Con este obxectivo, preséntase hoxe a exposición Camiño á Orixe, unha mostra coa que queremos voltar ao relato inicial, redescubrir e lembrar como comenzou todo. ¿Sabes una cosa? Que me voy a emocionar. El camino ha sido para mí un momento de encuentro conmigo misma y algo muy recomendable para todo el mundo que necesite sentirse cerca de sí mismo y de los demás. Es muy intenso, muy personal. Todo el tiempo te reconcilias con tus recuerdos y te ayuda a superar momentos muy difíciles y muy alegres. Y cuando estás en la plaza, la piel se te pone de gallina y todo tiene sentido. Soamente despois de escoitar estas verbas dunha peregrina, logo do esforzo realizado, podemos aproximarnos á verdadeira dimensión que o Camiño de Santiago supón para quen en determinado momento da súa vida decide levar a cabo esta viaxe milenaria. Falar da orixe do Camiño de Santiago é falar da orixe de Compostela, unha cidade que naceu ao beiro do sepulcro e do culto ao apóstolo e que aínda hoxe, preto de 12 séculos despois, segue a ter a catedral como un dos seus símbolos de identidade que compartimos co resto de Galicia. Tense dito que non hai nada máis forte que unha idea a que lle chegou o momento. O que fixo o eremita Paio cando atopa a tumba do apóstolo, naquela Europa atomizada, xermola unha conciencia de unidade que fai que Compostela se converta na súa capital espiritual. Galicia síntese satisfeita de ser a orixe do mundo xacobeo. En definitiva, queridos amigos, en Compostela empezou todo e en Compostela continúa.